O Executivo español, liderado por Mariano Rajoy, vén de enviar ao Congreso o proxecto da LOMCE, Lei Orgánica para a Mejora de la Calidad Educativa. A nova lei aprobarase cos votos maioritarios do Partido Popular, a pesar de contar coa oposición de partidos, sindicatos, AMPAs e a comunidade educativa en xeral. No noso país, a folga no ensino do pasado 9 de maio tivo un seguimento do 90% do alumnado e profesorado e decenas de miles de persoas saíron ás rúas a protestar. Un proxecto de lei que distintas organizacións e plataformas valoran moi negativamente por impulsar un modelo educativo sustentado nunha concepción elitista e clasista da sociedade, ao reforzar a preponderancia das clases dominantes e que recupera a reválida e o principio da meritocracia. Un modelo no que se aposta claramente por conceder maior peso ao financiamento de centros privados e concertados, no que se segue a manter a segregación de xénero, mesmo pasando por riba da sentenza do Tribunal Supremo, contraria á segregación. Mostra da clara sintonía do Executivo español co Opus Dei e os sectores reaccionarios da Igrexa Católica. Un modelo no que os principios pedagóxicos nos que se fundamenta contrapóñense con outras visións progresistas ou renovadoras. Exemplo disto é o retroceso que supón o reforzamento no currículum educativo de materias como a relixión. E, finalmente, un proxecto que bascula obxectivamente cara a un modelo recentralizador, situado claramente baixo o prisma do nacionalismo español. Lembremos, en palabras de Bert, nuestro interés es españolizar a los niños catalanes. Es que nuestro interés es españolizar a los alumnos catalanes. Unha das consecuencias da crise é que o capital tenta solventar a caída da súa taxa de lucro por varias vías. Xunto á asunción das débedas da grande banca con diñeiro público, socializando as perdas, lánzase tamén a procura voraz de novos recursos nos sectores tradicionalmente públicos. A nova Lei de Mellora da Calidade Educativa, LOMCE, inscríbese neste proceso, ao igual que o Plano Boloña e a Estrategia Universidade 2015. Ademais, debemos engadir a isto o componente ideolóxico que vinculou sempre o españolismo como ideoloxía da oligarquía dominante no Estado xunto ao seu carácter sistémico. Todo un cóctel despiadado que aspira a privatizar e españolizar de vez, deseñado para dobregar o profesorado e o estudantado rebeldes e expulsar do ensino aos fillos e fillas da clase traballadora. O único valor, podemos decir, que atravesa esta lei é o valor do mercado. Non educar para a cidadanía, sino que educar simplemente para ter traballadores, vamos a decir, de primeira ou élites dirixentes. Un dos principios máis claros que están neste proxecto educativo é o neoliberalismo. Queren que se forme estudantes para servir de man de obra, para ser escravos do capital, que non teñan ningún tipo de espírito crítico. O profesorado pasamos a ser absolutamente ninguneado, incluso diría que humillado en canto ás nosas funcións. Porque creemos que esta lei é un despropósito, que vai a ser un auténtico lodazal para moitos alumnos que van a estar aí e non van a poder sair. Volvemos exactamente antes da ESB. Nos poñeríamos cos principios pedagóxicos propios do franquismo, da separación e da segregación e do elitismo. Amplía concertos coa privada, que poderá obter máis recursos que a pública. Permite a concertación privada de bacharelato e ciclos da FP básica. Elimina a obriga de garantir prazas públicas suficientes. Permite os concertos con centros que segreguen por sexo. Poderá haber empresarios nos consellos escolares da FP concertada. Crearánse centros de élite para alumnado selecto. Foméntase a competitividade entre centros a través de avaliacións. Se van a entregar directamente a xestión dos centros educativos, tanto, desde primaria ata formación profesional, vanse entregar ás empresas. Simplemente estén aí para traballar no que faga falta, cando faga falta, en cada momento.
Dende 2009, os orzamentos para a educación do goberno galego decreceron en 660 millóns, un 32%. Cada ano foi un decrecemento paulatino dos orzamentos. Pero, curiosamente, sempre decrecían o doble as partidas para o ensino público respecto ao privado. Ordena a educación baixo criterios de mercado. Destina máis diñeiro ao ensino privado. Impón reválidas ao rematar a ESO e bacharelato xunto a probas propias na universidade. Aparecen itinerarios. En cuarto da ESO haberá que escoller cara a FP ou bacharelato. Sistema, un modelo educativo que é principalmente selectivo. Isto é algo, pois, desde logo, que se queda retratado co xurdimento das reválidas. Non é só o feito da reválida en sí, sino para obter o título do graduado en ESO vas ter que aprobar ese exame, e se non o aprobas, inda que teñas os cursos aprobados, terás que perder outro ano para volver a preparar ese exame ata que o aprobes. Cada universidade terá unha porcentaxe de nota que poderá establecer unha serie de probas para elixir o seu alumnado. No programa de hoxe sobre el 11 ensino, no debate de Irmandade TV, acompáñanos Anxo Louzao, secretario nacional da Cigansino. Benvido, Anxo. Grazas, moi agradecido por estar aquí con vos. Benvido. Tamén nos acompaña Laura Arjonilla, membro da Liga Estudantil Galega. Obrigada. Benvido, Laura. Tamén nos acompaña Xurxo Torres, catedrático de Universidade de Didáctica e Organización Escolar da Universidade da Coruña. Benvido, Xurxo. Hola, encantado de participar. E finalmente acompáñanos Fernando Lacaci, presidente da Federación de AMPAs de Compostela. Benvido, Fernando. Hola, gracias. Ben, señor Louzao, quería comezar con vostede. Vostedes desde a CIGA califican esta lei, a LOMCE, de clasista, españolizadora, reaccionaria, antidemocrática e confesional. Cales son as principais mudanzas que introduce a LOMCE para que vostedes califiquen desta maneira tan rotunda a lei orgánica que o Goberno puxo en marcha, que acaba de enviar ao Congreso e que probablemente será aprobada no mes de xullo? Bueno, as mudanzas son moitas, son todas perversas e nocivas para o ensino público e para a educación en Galiza, non? En todo caso, hai que ter claro que esta lei emana, sin lugar a dúbidas, do artigo 27 e do artigo 3 da Constitución española, que é a evidencia máis clara da necesidade de modificar esta Constitución, non? É certo que é a interpretación máis extrema, mas é certo que ten as bases normativas na propia Constitución, no artigo 3 e no artigo 27, que é que establece, primeiro, a confesionalidade ou a posibilidade da confesionalidade do ensino, e que establece tamén os concertos educativos e que, por tanto, tamén dá grande poder á Igrexa Católica, non? Pero tamén recolle a propia Constitución no artigo 3 e que garante única e exclusivamente os dereitos do deber de todo cidadano a coñecer a lingua española, mais non así as linguas propias, non? Por tanto, é importante saber que os alicerces, as bases desta lei están na propia Constitución española patada no seu día na transición co franquismo, non? Dito eso, estamos ante unha lei que ten eso como fundamentos esenciais a españolización, como ben dicía o ministro, dicía a españolización de Cataluña, seguramente porque inconscientemente pensaba que Galicia xa estaba españolizado o suficiente que xa non era necesario, non? Pero a españolización e a centralización non só está recollida, como é sabido, na potestade, na posibilidade e mesmamente facilitarlle que o alumnado sea insumiso á aprendizaxe da súa lingua, xa que establece explícitamente que a Administración garantirá aquel alumnado que queira pois o seu aprendizaxe en lingua española, non só iso, senón que estamos ante unha lei tan centralista e tan uniformadora que retrae as poucas competencias que temos no ámbito educativo e retraeas fundamentalmente non só a través das materias troncais que van ser as fundamentais, as cales o alumnado teña que de alguma maneira rendir contas ao final, como máis é unha terminoloxía que lle gusta moito ao Partido Popular, ao final das etapas, senón a través das reválidas, porque as reválidas teñen, sin lugar a dúbidas, un obxectivo claro, que é seleccionar, facer un obstáculo
obstáculo permanente, fundamentalmente para as clases sociais máis desfavorecidas, pero tamén ten como elemento fulcral a centralización e a uniformización do sistema educativo, xa que esas probas van ser diseñadas, van ser os seus contidos e a súa elaboración exclusivamente pola administración, e, polo tanto, os contidos condicionan mesmamente a función do profesorado e o aprendizaxe do alumnado moi claro, moi dirixido nese sentido. Pero tamén hai que decir que, sin lugar a dúbida, estamos ante unha proposta de lei que aprofundiza aínda moito máis na confesionalidade do ensino. Nunca a religión tuvo, e se ten moito, como sabemos, pois, bueno, estamos nun ensino que realmente falta moito para ser laico, ni siquiera confesional. A religión ten hoxe unha gran presencia no ámbito do ensino, forma parte do currículo escolar, pero aparece apuntalada e fortalecida de maneira extraordinaria, que tenemos, supoño que, máis tempo cara adiante. Máis adiante entramos. Cales son as principais características que ven esta lei e como afecta ao estudantado na Galiza esta lei? Ben, xa no momento estudantil este ano, xa neste curso que rematou, xa se centraron bastante. Unha das reivindicacións básicas que tivemos foi un pouco a pelexa contra a LOMCE, non só combatela e plantarlle fronte, senón tamén un pouco informar, porque o que nos vemos desde a Liga Estudantil e en xeral desde as organizacións do estudantado galego é que hai unha falta de información terrible, unha falta de información consciente por parte do goberno que nos quere desinformadas para que sexa moito máis fácil introducir esta lei, e tamén unha falta de conciencia das repercusións que vai ter no modelo de ensino e de como vai mudar a realidade que temos hoxe. Entón, desde a Liga Estudantil Galega e desde o momento organizado a nivel estudantil, entendemos que a LOMCE non hai que entendela como un feito illado, senón como unha parte máis nun proceso de mercantilización do ensino, tanto do ensino básico como do ensino universitario. Entón, entendemos que hai un proceso que se iniciou moitos anos atrás, no que está inseridas tanto o Plan de Boloña como a Estrategia Universidade de 2015 e tamén agora a LOMCE, que o que se quere é esa mercantilización do ensino. Sería un paso máis, digamos, nesa senda. Sería un paso máis, necesario tamén para a dereita, e tamén un pouco dentro desa estrategia do capital de convertirnos nunha dos lemas que tiñamos cando litábamos contra o Plan Boloña era nin fábrica de precarias nin escola de elites. Pois un pouco é o que queren agora facer co ensino en todos os seus niveis. Entón, introduce componentes de elitización, como comentaba antes o compañeiro Louzao, introduce componentes de segregación tamén, o establecer esas reválidas, o establecer tamén a competitividade entre centros, creando unha realidade na que os centros que están situados en zonas xeográficas onde existe máis clase traballadora, onde existen niveis de renda máis baixos, pois eses centros van ter menos posibilidades de competir, van perder recursos públicos, e vaise crear centros de primeira e centros de segunda, e vaise crear alumnado de primeira e alumnado de segunda. É unha lei que, ademais, como comentou o compañeiro, tamén é profundamente retrógrada coa cuestión da religión, é unha lei que ataca de fronte o noso idioma tamén, e, por tanto, todo estudantado galego organizado entendemos que é unha cuestión básica reivindicar que esta norma non pode salir adiante e que precisamos unha modificación integral do sistema de ensino que temos hoxe para que sexa accesible para as clases populares. Señor Torres, vostede como profesor, como catedrático de Universidade Didáctica, Organización Escolar, cales son os principais rasgos, as principais características que destacaría desta nova lei? Sí, eu concordo cas dimensións que foron salindo até agora no debate este. Pero a mí me parece que hai outra cuestión que é moito máis clave, quizá. E este é unha lei que está dentro dun goberno, e é un goberno que non está sacando só unha lei, sino que está sacando leis en todos os ámbitos, en leis da administración pública, na sanidade, nas reformas laborais, etc. E todas levan unha mesma dirección. E unha dirección de cambiar o modelo de Estado. Estábamos nun Estado onde asumíamos que tiña que haber, era un Estado capitalista, e é un Estado capitalista, pero que tiña que haber un Estado de benestar. Ahora se trata de desmontar todo eso e ir claramente a un mercado dunha economía neoliberal. E para eso se precisa facilitar que o sistema educativo se convirta tamén nun mercado, e o que é quizá, a meu modo de ver, máis importante, que está detrás de moito da organización de contidos e de materias que se propoñen, é construir outro tipo de personalidade. O sea, un tipo de personalidade que xa non queremos construir un cidadano e un cidadana,
que decir, personas que se preocupan polas outras persoas colas que conviven, que viven a vida como un proxecto en común e, polo tanto, que hai que buscar solucións en común, e se trataría de buscar persoas empresariais, autoempresarios de si mesmos, non? É a personalidade neoliberal. É unha persoa que todo o que fai, o fai mirando hacia o mercado, que, por desgracia, xa é un pouco que nos está afectando moito máis do que queremos, non? Desde as relacións personais, hasta o tempo de ocio, hasta as eleccións que faz, xa hai moita xente que as fai exclusivamente mirando nesas dimensións de unha rentabilidade fundamentalmente económica, non? E eu creo que esa é unha das cuestións claves, non? Entón, vai haber unha reorganización de todos os contidos, primando só determinados contidos que podemos dicir que aparentemente son como máis asépticos e ocultándolle aos estudantes a análisis dese coñecemento científico-técnico, non? Cando se dice que se valoran unhas materias máis que outras. En que sentido? Claro, se tú, que o que está primando e o que se vai a primar, incluso nas reválidas primeiras que hai, non se evalía todas as asignaturas. Quer dizer, na de primaria e de final de primaria se avalían só as materias de PISA, matemáticas, ciencias e linguaxe. Quer dizer, se tú utilizas só ese conocemento, estás incluso facilitando, eu creo que sinceramente o digo, a construcción dunha personalidade autoritaria, porque estás traballando co que pode ser ese coñecemento positivo. O alumnado cree que todo coñecemento é neutral, obxectivo, como sería ese coñecemento matemático e científico, e esquece o que hai detrás da dirección e do control e da utilización dese coñecemento científico. Claro, e iso que lle dá? Iso lle dá todo o coñecemento das ciencias sociais, todo o coñecemento das ciencias humanas, non? Quer dizer, as ciencias sociais, que aí aparecen ahora reducidas a completas marías, son as que permiten reconducir a mirada do tipo de sociedade que queremos construir, porque temos a historia que nos vai servindo de experiencia. E sabemos que a ciencia está construída por seres humanos, que son falibles, que teñen intereses, que teñen prejuicios, que teñen preconceitos. E iso se manifesta na construción da ciencia. Se sabemos eso, estamos desenvolvendo unha personalidade crítica. Tú imagina, en todo o sistema educativo, tal como aparece redactado nesa 11, non aparece ningún estímulo nin ao pensamento crítico, aparece unha palabra na introducción, pero logo no regulamento dos articulados non aparece nada dirixido a eso, ni sobre a creatividade. A creatividade é que se dice que as solucións poden ser moitas a calquera intervención sobre a sociedade. E, polo tanto, temos que estar abertos a imaginar máis solucións, a debatilas, a contrastalas, etc., porque non hai un só camiño, que é un pouco esa dirección que ten o pensamento máis positivista, máis científico-técnico, non? Entón, de cara a construir unha sociedade máis empresarial, a prova é que outra das materias e das palabras que estás empregando eso é a cultura do emprendimento. Claro, hai un emprendimento, se pode decir, socialista, que decir, hai un emprendimento dirixido a preocuparnos da sociedade como un proxecto común e no que temos que pensar todas as intervencións que facemos cada un de nós que redunden en toda a colectividade. Non, o emprendimento que aquí se plantea é un emprendimento de empresario capitalista, que é a ver que é o que fago, pero para o meu, para o meu benestar, para enriquecerme máis e seguir crecendo, etc. É un pouco, a min esa dimensión me preocupa, porque as outras son moi importantes, pero estas son especialmente dinamiteiras, moi de fondo, porque aseguran unha conformación dunha personalidade bastante autoritaria que non acostuma a cuestionarse que vivimos en sociedade e que esta sociedade a diriximos entre todos e todas hacia onde nos queramos. Señor Lacaci, como valoran vostedes desde a Federación de AMPAs de Compostela? Como valoran esta nova lei? Como valoran como van a quedar as familias, sobre todo as familias, como comentaba Laura Arjonilla, estas diferencias socioeconómicas que poden afectar as familias? Como valoran vostedes desde a Federación de AMPAs a nova lei? Evidentemente, facendo unha valoración parcial, porque outras xa se fixeron, nós pensamos que a participación nas familias na educación dos nosos fillos é algo fundamental, que xa non estaba suficientemente implantada como para este profundo retroceso. As familias bótasenos fora do sistema educativo, cual tamén incido un pouco no que decía o compañeiro. Nos non participamos ou non se quere que participemos na formación dos nosos fillos. Os nosos fillos van ir troquelados dunha determinada maneira para provocar ou para producir un cidadán que se alonxa do que nós queremos.
Entón, para nós sair, deixar de ser parte da comunidade educativa, non sei se chamarlle un retroceso, creo que é unha guerra directa contra o que é a familia. Eso no que se refire a nosa participación inmediata, pero evidentemente sí nos preocupa, aparte de todo o que se falou, que estaba dicindo agora Xurxo, nós non queremos que os nosos fillos se sean adoctrinados ou se sean organizados dunha determinada maneira. Entendemos a educación, sobre todo no que se refire ás súas primeiras etapas, como unha educación que debe ser compartida entre o profesorado, as familias e a sociedade, inevitablemente. Si nós podemos facer moito, pero tampouco somos temos tan pouca visión como para non entender que a escola é imprescindible na formación e que se esa escola non é equitativa, se esa escola non lles marca valores de grupo, os pequenos é moi difícil para nós, porque somos arte parte do proceso, é moi difícil para nós poder solucionar esa carencia. Entón, nos preocupa evidentemente estar nós, pero nos preocupa moitísimo como van estar os nosos fillos. Que se pretende deles e en que medida vamos a producir xente mal formada. Entendemos que a educación do coñecemento, a educación da posible laboralización é algo que non é o máis importante. É porque cree vostede que esta lei lle resta, digamos, protagonismo ou capacidade de intervención no que é a comunidade? Porque somos molestos, evidentemente, porque as familias temos diferentes formas de pensar e plantear a vida, porque non somos un movimento único. Non aceptarían tan recíprocamente no sentido... Claro, o sea, o valor que temos as familias, como o valor tamén que tamén ten o profesorado, evidentemente, é que non provimos dunha ideoloxía, somos ideoloxías diversas e variadas, todos nos enriquecemos a sociedade, enriquecemos a educación dos nosos fillos, e podemos ser críticos, non críticos co labor docente dun mestre, que eso non é o máis importante, somos moi críticos cas directrices políticas que se poden marcar, entón, estorbamos. Señor Louzao, pasado 9 de maio, houve unha folga no ensino, que na Galiza tivo un seguimento de máis do 90% do profesorado do alumnado, podemos ver manifestacións en moitas vilas, en moitas cidades, con moitísima xente. Para o profesorado, que son as principais consecuencias da nova lei, desde o punto de vista laboral, digamos? Bueno, do punto de vista laboral ten moitas consecuencias, pero, bueno, nós somos tamén parte dun tramado educativo. Desde logo, pero agora quería entrar un pouquiño... Xa, pero quero dicir que as nosas condicións de traballo dependen moito do propio sistema educativo, non só son retributivas, non son de horario, senón, primeiro, está posto en tela de xuicio a propia liberdade de cátedra do profesorado, na medida que, como dicíamos antes, encáuzanos a nosa función docente exclusivamente a ter que preparar un alumnado para que ao final se xogue todo o seu futuro académico, o seu futuro profesional nunha proba para que teña o título en ESO ou o título no bachillerato, que son as reválidas. Por tanto, a nosa función como profesorado, a liberdade académica de cátedra, de ti poder adaptar realmente os contidos e os obxectivos ás circunstancias da aula, pois quedan totalmente limitados. Estáse desconfiando da túa profesionalidade, estáse desconfiando do teu traballo permanente, e ao mesmo tempo a falta de formación que é unha eiva que hai, e imos ser un profesorado todo terreo, no cal teremos que impartir en distintos niveis e teremos que impartir especialidades das cales non temos ni siquiera competencia. Pero máis, retraesenos tamén, porque estamos ante unha lei que non só é xerárquica, é autoritaria e antidemocrática. Todas as competencias, ou a maioría das que tiña o Consello Escolar, que tiña o claustro de profesores, agora sostráenselle e concéntrase todas nas direccións. Por lo tanto, iso vai ter unha incidencia na medida en que estamos a falar que o traballo educativo é o traballo que ten que ser un compromiso tamén colectivo, de cooperación, a propia avaliación desaparece, a avaliación continua desaparece, porque non serve para nada, na medida que o teu coñecemento do alumnado, as circunstancias dese alumnado, desde puntos socioeconómicas e todas que tens que considerar a hora de cualificar, desaparecen, porque se vai xogar todo nunha prova. Por lo tanto, o noso traballo, a nosa función, pois queda totalmente descalificada, desconsiderada. Eu, dicir unha cuestión respecto do educación, claro que estamos ante unha norma que é profundamente ideolóxica, é unha ideoloxía da ultradereita, e emana aí. E cando dicimos non é unha consigna, cando dicimos que esta é unha lei que fixo, é dicir, se non a fixa alrededor dunha mesa,
sí que evidentemente vese a influencia da Igrexa Católica, da cúpula da Igrexa Católica, e vese a influencia da patronal do ensino privado concertado, que sobre iso habría moito que falar, porque eu só digo unha cuestión, imaginádevos que mañá nos levantáramos con que non houbera ensino privado concertado, co que eso supón de ideoloxización da sociedade, de idearios dos centros propios que trasladan evidentemente unha visión totalmente sexista da sociedade, unha visión totalmente reaccionaria, porque está todo no mal da Igrexa, non? Que pagamos todos nós. Pois o que fai a LOMCE non só é reforzar eso, confirmar os concertos educativos, senón que mesmamente vai condicionar a planificación escolar en base á demanda social. Desaparece un aspecto que era moi importante, que casi son dúas palabras, que era que a administración está obrigada a ofertar plazas públicas suficientes. Desaparece eso e recóllese que será a demanda social. Que pasa coa demanda social? Poñamos un exemplo, estamos en Compostela, a demanda social é que todos queren ir á Salle, poñamos por exemplo, entón todos os ciudadanos galegos pagaremos os nosos impostos para que a Salle amplíe as súas aulas e os centros públicos pois pechen. Pois iso, evidentemente, é o que recolle a LOMCE. Entón, quero dicir que nese entramado todo, no cal, pois, de alguma maneira, plasmase a ideoloxía, que tiña razón Xurxo, non nos debemos cantar que esta é unha lei máis do sistema neoliberal, non? E que é un aspecto fundamental que son os servicios públicos. Pero o problema é que a educación non é só que sexa un negocio, que é un negocio, senón que é un control ideolóxico da sociedade, o objetivo, eso non, repasemos a historia, a función que tuvo a Igrexa, e que sigue tendo, e que non está disposta, nin a Igrexa, nin o poder dominante, non está disposta a deixar esa parcela de poder importante, de influencia ideolóxica, de trasladar valores. Incluso como se siguen financiando colexios que segregan. Pero para máis nun país como o noso, que eso sigue nos a estar alienando, a estar españolizados, a estar realmente colonizados desde o punto de vista cultural, desde o punto de vista da nosa historia, porque iso habrá que repasar, non? Porque se nós collemos os contidos, os currículos, claro, cando dicimos é que as administracións autonómicas teñen unha posibilidade de fixar unha porcentaxe dos seus currículos. É unha falacia, porque os básicos son aqueles que van ter que rendir os rapaces van ter que rendir deles, e o profesorado vai se ver evocado a que son os que vai ter que impartir, porque teñen que aprobar, e os outros quedan totalmente, e despois tamén podíamos falar de materias, que se chaman marías, que desaparecen da formación integral. Educación musical, educación plástica, que desaparecen, borranse do mapa, non? Señor Arjonilla, esta lei vai ser aprobada no medio do brao, vai ser aprobada sin haber, digamos, aulas, sin haber clases, dándose clases, non? Vai coller o estudantado comezando o novo curso con esta lei aprobada. Despois desta folga que tivo moito éxito, parece que o goberno, con a súa maioría absoluta no Congreso, non vai dar marcha atrás, vai ser aprobada. Como enfrontar esta situación desde estudantado, de comezar o novo curso e verse coa lei aprobada, non? Bueno, nós entendemos que precisamente a lei se tramite se aprobe durante o verán non é casual, senón que é parte dunha estrategia non de silenciamento, porque evidentemente hubo unha resposta forte por parte da comunidade educativa, non? E tamén por parte do estudantado, das nais, os pais, do profesorado, entón quérese aproveitar un momento no que é máis complicado a organización, de máis complicado poder dar unha resposta, non? Entón, iso é unha complicación, está claro, pero o que nós entendemos, precisamente polo que comentaba antes, de que esta lei é parte dun proceso moi amplo, que non podemos deixar de estar aí, que non podemos deixar de estar na rúa, non? Entón, nós entendemos que, en canto comece o curso, igual que fixemos o curso pasado, o estudantado ten que estar aí tanto nas institucións onde temos representación, como tamén nas rúas, non? Porque, independentemente de que esta lei concreta, pois, evidentemente, coa maioría que ten o goberno, é difícil ou prácticamente imposible poder frenala, sí que é certo que estamos ante un proceso de reformas que buscan precisamente esa mercantilización, convertirnos nunha fábrica de precarias para, como periferia europea, non? Para dar man de obra barata para Europa, e que evidentemente pois só se frena mediante unha oposición frontal por parte de todo o estudantado e toda a comunidade pois do ensino, sí, educativa. Señor Torres, quería entrar na cuestión da meritocracia, da cuestión principio da meritocracia, reválida, todos estes elementos que se introducen agora. Sí, antes apuntaba sintéticamente. Son elementos que de alguna forma son xerarquizadores, intentar xugando además con palabras como liberdade, que eso lle encanta, liberdade de elección, van a facer que as familias incluso elixan voluntariamente segregar os seus propios fillos ou fillas do sistema educativo.
Por que? Porque na medida que tú teñas unha mínima dificultade, é moi previsible que alguén che diga que é mellor que te oriente rapidamente, pois a partir dos 12, 13 anos, 14 anos, xa hacia a formación profesional. E te van a intentar convencer de eso. Un bon sistema educativo sería o que impide eso, e que dice hasta os 16 anos aquí todos poden ter éxito e poden chegar un sistema comprensivo, que é a palabra que empregábamos até agora, que é unha palabra non moi correcta, pero, bueno, se instalou así no noso sistema. É dicir, un sistema que dice que os estudantes hasta os 16 anos non van a facer eleccións que condicionan o seu futuro, as eleccións que teñen que facer despois, senón que efectivamente poden e deben ter materias optativas, pero son materias optativas que non te encauzan xa hacia unha vía. Porque, claro, estos incluso recuperan unha palabra moi bíblica, moi cristiana, que é a palabra talentos, e dice que as persoas teñen determinados talentos. Digo, non. As persoas, como fruto de toda a experiencia escolar e social na que viven, dos ambientes nos que viven, van desenvolvendo determinadas habilidades ou talentos, pero non nacen con elos, eso dice a Biblia. Pero, lóxicamente, hoxe sabemos que non é así, o xenoma, mira, está decodificado e ninguén atopou ningún talento en ningún xen, nin ninguna característica de inteligencia en ningún xen. Entón, eu creo que esas son cuestións peligrosas. Claro, se é unha lei, como decíamos tamén antes, así, un tanto mercantilista, un tanto non, moi mercantilista, unha das cuestións fundamentales que teñen que facer é que o sistema educativo se convirta nun propio negocio. E, por lo tanto, todas esas avaliacións, además de servir para segregar ao alumnado, van a servir para construir un concepto falso, é que o ensino público é peor que o privado e o concertado. Que é iso que van a facer, e iso se ve, que dicir, se tú neste momento aplicas as mesmas probas e só o resultado final do alumnado, a onde chegou o alumnado, que é o que sabe determinado do alumnado, tú non estás tomando en consideración outras variables, e é que ese alumnado quen é, de que grupo social, de que clase social é, que capital cultural ten a súa familia. E iso que condiciona iso. E está xudgando a todos os rapaces ou rapazas de, eu que sei, de 12 ou 16 anos, dependendo en que proba estemos a falar, como se todos foron iguais e todos tiveran as mesmas oportunidades e, polo tanto, todos tiveran que ter o mesmo rendimento. Na medida que iso se produce, pois o que decía antes Anxo, non? Que dicir, aquí en Santiago hai xente que dice que queren ir todos ao colexo La Salle ou en algún colexo que a xente cree que aí é moi bon. Claro, o que están omitindo é, mira, os estudantes que están nese colexo La Salle, de que grupo social son, que características teñen, que capital cultural teñen, hasta o que dice PISA, as súas nais, que son as que máis tempo pasan cos fillos e fillas. Todavía estamos nunha sociedade un tanto moi machista. Entón, que capital cultural ten? Porque iso condiciona o éxito. Entón, claro, na medida que iso se está producindo así, cada vez nos centros públicos se concentra poboación máis deficitaria en canto a orixen social, en canto a condicións socioculturais, en canto a todo. Na medida que se vai concentrando aí cada vez máis, incluso certos sectores das clases medias que defenden a escola pública, é posible que acaben abandonando, porque a concentración de poboación con toda clase de dificultades que se está dando no mesmo centro fai que tú digas, home, eu defendo iso, pero non xa ese gueto. Quer dizer, hai centros públicos que xa se convertiron en guetos e outros que irán camiño con esta política, por suposto, van a ir convertidos en centros guetos. En esa medida todavía é máis forte. Esas avaliacións van a servir para que esa clase media que todavía confía e cree noutro tipo de sociedade e aposta por outro tipo de sociedade, incluso poda acabar abandonando porque dice, é demasiado duro escolarizar o meu fillo, a miña filla nun gueto. Entón, eso se convierte en un perigo moi forte. E claro, os resultados deso se van a ver aí. E iso é que só teñemos que mirar a calquer país onde estas cousas están funcionando e ver como todas as familias teñen unhas listas onde eles dicen os resultados que teñen os centros de todo o entorno. E a partir de aí empeza unha carreira para que dice así, neste centro todos levan matrícula, quero que vaya aí. E tú dices, oiga, o que non se está dando conta é quen está aí. E entón, se produce tamén outra falsedade. As familias lles dicen, usted elixa centros. Mentira, son os centros quen elixen as familias. Entón, claro,
os centros que van a mirar oiga, este fillo, este rapaz, esta rapaza aquí non, por la razón que se xa buscarán desde o criterio de que aquí temos un proxecto curricular que é moi cristiano, e, por lo tanto, con eso xa non entra ninguna persona de raza xitana, ninguna persona de outra religiosa, ou incluso ateas, ou agnósticas, etc. Entón xa vas cribando. Hai moitas estrategias, que isto xa está inventado. O perigro é esquecer que o Estado ten a obriga de impedir que todas esas estrategias afloren e crear un clima onde, efectivamente, construíamos comunidade e non guetos ou clubes. Señor Lacaci, comentaba vostede que as familias agora coa nova lei, coa LOMCE, van ter un papel moito menor dentro da comunidade educativa. Gustaríame profundizar un pouquiño nesa cuestión. As familias vamos ter unha moito menor participación en dous sentidos. A primeira, hoxe en día, fundamentalmente, estamos presentes nos consellos escolares e o consello escolar pasa a converterse nun elemento decorativo. Vai ser consultivo, que é unha idea realmente peregrina, o sea, podes decir o que queras ali dentro, pero despois de ali dentro non sae nada. Xa agora é un órgano de formación ou de conformación bastante complexa, pero polo menos un órgano no que se debaten realmente as realidades dos centros. Nese sentido, se perde, non é que perdamos as familias, perde o claustro, perde absolutamente toda a comunidade, porque o Consello Escolar pasa a non ser nada. É como, pregúntalle aí, a ver o que din, e aí quedou. A ver que opina. Pero as familias perdemos noutro sentido, porque se o profesorado non ten a posibilidade real de incidir na educación, porque toda a educación vai estar organizada, como dicía antes Anxo, como unha carreira de obstáculos. Entón, a nosa participación fundamental está sendo agora, no que é a organización da educación, sí que son os consellos escolares, pero na vida diaria é o trato co profesor dos nosos fillos, cos profesores, coa dirección dun centro, que nos vai informando a nós e nos a eles de como funciona concretamente ese neno, ese neno e a realidade que o beira. Se atopamos un profesor que sin que el queira, sin que teña menor interese, pero se vai ver forzado a rendir uns resultados que lle van a marcar dende fora, pois acabaremos falando co profesorado en canto a que posibilidades ten o meu fillo de pasar a revalida seguinte ou de non pasar. E iso empobrece tremendamente, un pouco polo que decíamos antes. A educación non é unha formación para o emprego, a educación non é unha carreira de obstáculos, a educación forma parte da complexidade da propia vida. A propia vida é algo un pelín máis abundante que as matemáticas ou as ciencias, bastante máis. Nese sentido, eu creo que as familias, por os estudiantes, que nos botan fora, porque nos botan fora de unha maneira efectiva, pero tamén nos botan fora en canto a que perdemos toda a posibilidade de incidir nalgo que realmente ven moi marcado dende fora. Nega a condición plurinacional e plurilingüística do Estado. O Ministerio imporá un mínimo de 50% de contidos, horarios e criterios de avaliación. Uniformiza e recentraliza a través de reválidas controladas polo Goberno. O galego ficará relegado detrás da religión e da segunda lingua estranxeira. Existe a posibilidade de financiamento de ensino privado completamente en español para que nos solicite. O galego vai estar por debaixo en termos, desta escala de importancia, vai estar por debaixo ca propia religión. O galego deixará de ser unha materia troncal e pasará a ser unha materia de especialidade, o que supón que a porcentaxe de carga docente se reduce notablemente e ademais non é necesaria para examinarse para obter o título. A religión formará parte do currículo. No bacharelato será materia específica, por riba do galego. A carga horaria de religión será equivalente á media das específicas. A paranoia deste ministerio chega a tal punto que a religión chegue a primeiro e segundo de bacharelato, haberá que contratar máis profesorado de religión
e despedir a profesores doutras materias. Os directores serán nomeados pola Administración. O director ou directora poderá rexeitar e propor persoal e alumnado. O Consello Escolar deixa de ser órgano de goberno. Elimínase a liberdade de cátedra ao existiren reválidas externalizadas. Esta lei, polo menos para o profesorado, supón, en principio, un aumento de poder das direccións con respecto ao que eran órganos colexiados de goberno, que son os consellos escolares e os claustros de profesores, pasan a ter unha acumulación de poder prácticamente absoluto sobre os centros. Van a ser os capataces que dirixen, digamos, pois a política que veña vertebrada desde a Administración. O Consello Escolar se anula por completo, vai a ser un órgano consultivo de escaparate, vai a estar aí por estar, pero o que significa poder participar dunha maneira democrática nos centros onde están escolarizados os nosos fillos vaise acabar, non? Caballeros, ya saben que he centrado mi política en trabajar para la infancia. 1. Españolizando niños catalanes. Y 2. Poner toros en horario infantil. Pararmos a LOMCE é un deber, pero non debemos esquecer que unha saída real para a nosa clase supón a derrota da oligarquía e dos seus representantes para conquerirmos un novo sistema deseñado e gobernado por e para os traballadores e traballadoras. Mentres isto non exista, seguiremos suxeitos ás crises cíclicas do capitalismo e ás leis que limitan o desenvolvemento social e nos empobrecen día tras día. Cara aí é cara onde debemos dirixir os nosos esforzos. Señor Louzao, xa o debate vai avanzando, vamos entrando na recta final. Gustaríame falar agora de solucións. Esta lei vai ser aprobada no Congreso Español, vai ser aprobada por unha maioría absoluta do Partido Popular. Que solucións precisa Galiza? Que solucións precisa un sistema educativo o ensino galego? Bueno, primeiro nos combatiremos para que non sexa realidade que sea aprobada, pero bueno, é certo que hai unha maioría absoluta que facilite esa posibilidade, non? Bueno, o sistema educativo galego o que necesita é unha lei galega para realmente alicerzada no que é os nosos intereses, as nosas necesidades, do noso alumnado, da nosa sociedade, e que evidentemente inserida na nosa realidade, non? Dese sentido, difícil é que unha lei para unha sociedade, para unha nación como a nosa, teña un futuro, é dicir, serva, teña un elemento fundamental que é transformar a sociedade, crear cidadáns libres, críticos, comprometidos, se non está baseada no que somos, non? E mesmamente nese sentido se non considera todo o que nos conforma como pobo, como nación. É dicir, se o sistema educativo siga a facer unha función alienante, unha función no noso país colonizadora, pois realmente para o noso pobo non serve, non? Claro, é evidente que continúa a ter grandes deficiencias hoxe ao coñecemento da nosa historia, coñecemento da nosa xeografía, da nosa cultura, etc. Seguimos a saber de onde vimos, quenes somos e que queremos, non? Como ciudadanos galegos, non? Esta, a LOMCE, o que fai é profundizar nisso moito máis e realmente liquidalo, non? Pero de perspectiva tamén global, nunha educación inserida tamén no que é un contexto un contexto global, pois o que xa falábamos, non? Esta lei pois realmente vai a crear, como di, ten como obxectivos a competitividade, a empregabilidade en lugar de ter como obxectivos claros de crear en todo caso cidadáns dunha formación integral, unha formación completa, pero, bueno, ser ciudadanos no mundo, pero para ser ciudadanos no mundo hai que ser ciudadanos do propio país. É o que fai a LOMCE é estar nas antípodas a respeito do que é unha sociedade minimamente democrática, minimamente que considere que a educación é un dereito e non é un privilexio, e debe ser un servicio que debe ter como elemento fundamental a cohesión, a equidade e a igualdade. E o que fai esta lei é beber, evidentemente, de criterios totalmente que están na antítese do que acabo de dizer.
Señora Arjonilla, que solucións aportan vostedes, que solucións cree desde a Liga Estudantil Galega que se pode dar a esta situación no ensino, unha vez aprobada esta LOMCE, que situacións precisaría o ensino na Galiza? Bueno, nós creemos tamén que é necesario un modelo de ensino no que se prime a aprendizaxe e non que se fixen nos resultados, que é o que se está promovendo agora, non? Co modelo de introducción das reválidas, o que se busca é chegar a uns determinados resultados sin mirar o proceso de aprendizaxe, non? E sabemos hoxe que sentido ten a selectividade, que ningún, non? E que ao final, en segundo bacharelato, o que fai o alumnado é basicamente adestrar para poder superar unha proba, e non aprenden e non se valora ese proceso, non? Entón, nós creemos que ten que existir un modelo no que se prime aprender, unha conciencia crítica tamén, unha capacidade de análise do estudantado, no que non haxa unhas materias de primeira e de segundas, tan importante é coñecer das ciencias sociais, ciencias naturais, coñecer as linguas, como importante é tamén coñecer artes plásticas ou coñecer a música, non? Porque todo é unha formación integral que ao final permite a unha persona formarse como ser humano. Entendemos ademais que debemos fomentar e debe existir un modelo de ensino que cree persoas capaces de tomar decisións e tamén que permita ao estudantado poder non ser seleccionado en función do que comentaba antes o compañeiro do chamado talento, que é inexistente, non? E que ao final o que está ocultando é uns componentes socioeconómicos, non? Que non se segrega a ninguén e que, sobre todo, non se dé esa primacía, que ao final é o que hai, non? Ao ensino privado sobre o ensino público, o ensino concertado, que ao final tamén é o mesmo, non? Sobre o ensino público. Entón, nos creemos nese modelo, e sobre todo tamén un modelo que loite contra a españolización que sufrimos hoxe no ensino a través da introducción, de como queda relegada a lingua galega a través da LOMCE, e tamén a través, por exemplo, desas reválidas, que ao fin e ao cabo tamén impoñen uns coñecementos xenéricos impostos polo Ministerio de Educación e que tamén van a ser un elemento colonizador. Entón, eso defendemos nos un ensino galego, un ensino popular e o servizo das clases traballadoras. Señor Torres, na súa opinión, que elementos pedagóxicos habría que introducir con carácter de urxencia, sobre todo na comparativa cos elementos regresivos que se introducen coa nova lei? En primeiro lugar, penso que o primeiro que había que facer é diagnosticar onde están os problemas. Porque non hai diagnóstico. Non hai ningún diagnóstico. O único que che están dicindo é que temos unha xuventude que está en situación de desemprego, que ten o 60% ou 57% da xuventude está desempregada. Pero ninguén dice que é por o sistema educativo, nin moito menos. Ao revés, o que nos dice a propia OCDE é que estamos á cabeza da OCDE en canto a persoas con sobrecualificación traballando. En vez de analizar que temos un sistema empresarial horriblemente malo que non é capaz de aproveitar o capital cultural que ten este país, pois eso se desvía a mirada para outro lado e se desplazan as solucións, etc. Eu pregúntolle porque un dos argumentos centrais do goberno para aprobar esta lei é que hai un fracaso escolar enorme e entón, a partir dese fracaso escolar, di que hai que introducir unha reválida. Pero fíxate, ese fracaso escolar incluso hai que miralo por comunidades. A comunidade galega ten menos que ten a media de España, cando se analizan esas cifras. Dentro deso, incluso hai que mirar quen fracasa e tal. E quen fracasan? Fracasan muitísimo máis as poboacións inmigrantes, que non están aquí. Cando tú vas mirando poboacións, bueno, é que incluso eu entendo que os vascos digan, oiga, este país é outro diferente porque esas cifras que vostedes están dicindo que ten España, vamos, moi de longe lles quedan a eles. Eles fai tempo que superaron esa media que quere alcanzar Europa para o ano 20, todo eso, non? O sea, que en ese sentido, que que está pasando? Aquí se construiu unha imaxe de fallos no sistema educativo totalmente artificiais e falsos. Porque se hai un problema no sistema educativo, primeiro tens que diagnosticalo. E cando diagnostiques, dice, vamos a poñer solucións. E cando se empezan a poñer as solucións? Canto antes. Primeira falsidade. Ese canto antes aquí desaparece. A educación infantil 0-3 prácticamente se desaparece. O queda como guardería, non como educación. Cando todos sabemos que precisamente un sistema educativo, si quere prever e quere facilitar que non existan logo dificultades, empeza que a educación canto antes. Entón, tú estás vendo todo eso. Logo, os recortes onde van? Van a todos os colectivos máis desfavorecidos, que decir, tú que tens que diagnosticar que colexios son aqueles que teñen máis problemas e aí concentrar os mellores recursos económicos e humanos. Aquí é ao revés. Aí concentras todo o peor e, como encima,
culpas ao profesorado e ao propio alumnado de que son eles que nos fracasan, esqueces todo o contexto que xenera ese fracaso, pois incluso permites, o sea, os convences eles mesmos de que non teñen dereito a máis e de que eles non naceron para tal ou cual cousa, non? Como se os xenes nos determinaran tanto como pretenden esa dereita, non? Entón, eu creo que o problema está eso. Entón, tú ves que unha lei, por exemplo, educación infantil desaparece, educación rural, vamos, eso xa desapareceu. O sea, cando me digo educación rural non é ter colexios nos centros rurais, nos povos e nos núcleos rurais que os están eliminando, sino facer unha educación adaptable e adecuada a ese sistema. Non coller o sistema da mesma ciudad e transportalo ali máis en pequeniño, co cual incluso se redunda peor. Entón, todo ese problema está aí, todo o colectivo das persoas dos colectivos sociales máis desfavorecidos, dos colectivos inmigrantes. A poboación xitana nin é nomeada. Cando a España lle están chamando, o goberno español lle están chamando a atención á propia Unión Europea de que está facendo aí con ese colectivo que o ten totalmente marxinado e reproducindo esa marxinación, non? Eu creo que aí hai uns grandes problemas que nos están tocando porque teñen gran urxencia primeiro de desviar as miradas e eu creo que en realidad se asumiron o pensamento de Thatcher, aquel dos 2 tercios, que na humanidade xa lle sobra 1 tercio e creo que nos últimos anos Thatcher xa decía que sobraban 2. Eu creo que vamos camiño de eso. E entón é así, é un sistema que está mirando só para un colectivo exitoso e a outro o que ten que facer é convencelo de que é lógico que fracase e os vai a derivar rapidamente a unha formación profesional que se está xugando, porque se está poñendo como modelo. Unha formación profesional na que supostamente se dá máis protagonismo, claro, máis relevancia. Pero que se están poñendo como modelo a un país como Alemania, o país máis industrializado casi do mundo. E frente a eso poñen un país que o desindustrializaron e agora lle van a formar a xente en formación profesional. Pero para que? Para que empresa? Se non temos, están desmantelando todo. É toda unha trampa e un xogo donde, bueno, o que se trate de educar a un colectivo de élite para que teña suceso escolar e aos outros convencelos de que naceron para un suceso, para un fracaso escolar. Señor Lacaci, como ollan vostedes o futuro? Como ollan desde as AMPAs o inicio do curso que ven? Que podemos prever a nivel de movilizacións, de protestas, de propostas, desde as federacións de AMPAs? Están traballando niso? As federacións non somos entes aillados, participamos, estamos integrados en plataformas, que pensamos que o debate debe ser social, unha cosa que eu sempre digo que cando se fala da educación se nos chama a profesores, estudantes, a pais e a sociedade que realmente a gran destinataria da educación parece que non ten unha presenza, non? Entón, nós queremos estar integrados en todo o que se faga en conxunto. Pásanos unha cousa, esta lei está contestada a nivel social e o sabemos todos. Pode ser que entre en vigor e pode ser que teñamos que apeitar con ela durante un tempo, pero é unha lei que non quere a ciudadanía. Entón, eu creo que debemos continuar rexeitando, mesmo que estea en vigor, para conseguir que unha volta atrás, neste caso no mellor sentido, volver a comezar, non ten nada aproveitable, creo que é algo que hai que dicir tamén con claridade, non ten absolutamente nada aproveitable, non nos poden levar o debate de isto ten de malo, non, isto ten de malo e isto tamén o ten de malo, ten de malo todo. A situación ten que partir onde estamos agora e quizáis, por suposto, hai que debatir sobre educación, eu creo que permanentemente, creo que debe ser un debate constante. Que imos facer? Pois continuar protestando, continuar dicindo que esta lei é mala para toda a sociedade, para os nosos fillos, para os nosos netos e para os netos e fillos de todos os demais. Sí. E hai unha cuestión que non podemos esquecer, que a propia memoria de que fixo o Partido Popular nas últimas legislaturas, que decir, a obxección de conciencia que montou frente a Educación para a Ciudadanía, bueno, pois agora nós o tenemos que facer é estender esa obxección de conciencia a toda esa lei como empeza a funcionar, e entón empezar a traballar en eso. A mí me parece que é importante manter o debate claro e convencer ben as persoas que podan todavía dubidar de por que estamos en contra deste tipo de lei e logo articular unha reacción de defensa para impedir que entren en acción. E igual que eles inventaron toda aquela obxección de conciencia, pois
habrá unha obxección de conciencia, algo que atenta contra os dereitos humanos, como é unha educación que hasta elimina eso, que dicir, vamos a formar unha ciudadanía que non ten obriga de coñecer os dereitos humanos. Cando a propia ONU, cando asina o Estado español, cada vez que asina un dereito humano, dice que ten obriga de darlos a coñecer, divulgalos, protexelos e facelos cumplir. Unha última cuestión, moi brevemente, que vos quero plantexar. A día de hoxe seguimos con segregación en moitos colexios, da man do Opus Dei. Temos unha sentenza do Tribunal Supremo en contra de que exista esta segregación. Durante o bipartito, incluso do PSOE e do BNG, vimos como se seguían financiando este tipo de colexios. Como se pode poñer final a esta segregación? Vai ser eterna? Vai seguir a cúpula da Igrexa Católica marcando este tipo de cuestións? Moi brevemente. O problema é que o Partido Popular o que fai é darlle rango de lei a segregación a través de, ou pretende a través da LOMCE, porque non só das sentencias que hai, que nós, por exemplo, como CIGA, temos recurrido ao Supremo, non? E claro, con o marco xurídico que hai neste momento, seguramente nos iba a dar a razón. Entón, o que fai o Partido Popular é meter, evidentemente, con rango de lei, na propia LOMCE. Pero, bueno, eu creo que o gran debate é un ensino laico, que é o que xira alrededor diso, e máis cedo que a tarde, pois, bueno, tenemos que conseguir que realmente o ensino sea laico, non? É dicir, que todo xira alrededor diso, e todo xira alrededor de o gran poder que ten a Igrexa Católica, que, por tanto, como traslada tamén ao ámbito do ensino, non? Pero, bueno, esperemos que máis cedo que a tarde seamos capaces de derrumbar eses dous piares nos cales se sustenta hoxe, pois, o sistema educativo, non? Bueno, non é sorprendente que o Partido Popular dea respaldo a iso, porque, ao fin e ao cabo, representa a dereita reaccionaria e ultramachista, que ao final é o que representa esa segregación por sexos. É imposible crear a cidadáns conscientes e que teñan unha perspectiva de xénero e unha perspectiva, digamos, feminista da sociedade desde a segregación, desde que son pequenas, non? Entón, nós, evidentemente, vamos combater iso, tanto, pois, evidentemente, a nivel judicial, desde o momento en que existe unha sentenza, como tamén nas rúas e como tamén coa concienciación, pois, desde as crianzas, de que ese modelo de ensino é un modelo de ensino completamente reaccionario e que solo o único que fai é fomentar ese machismo que temos que combater e nunca alimentar, non? Entón, evidentemente, non sorprende que sexa unha medida do Partido Popular, pero hai que facerlle frente, pois, xa. Pois con esa reflexión de Laura Arjonilla, poñemos fin ao debate, o programa de hoxe sobre LOMCE e ensino. Quero darvos de novo as gracias por estar aquí no programa de hoxe. E aí vos, pois xa sabedes, isto é televisión por internet, así que seguimos animándovos a que o comentedes, a que participedes, a que vos metades no debate.